tarde. Estamos aquí na Coruña, que vamos a inaugurar a Liga Noroeste de Villarda. Estamos aquí con gran éxito de afluencia, aquí no campo da Mateira. Entonces aquí pues, temos electrónicos, filloas de sangue, centolos rabudos, sangue 60 e os xerutos. Como vedes, hai moitos aquí practicando, entrenando para o próximo campeonato que vamos a facer. Ao mesmo tempo temos aquí un integrante dos xerutos que nos vai decir as súas primeiras impresións sobre a Villarda. Bueno, pois, para empezar, debo dicir que o meu equipo é o de Xaque 60. Bueno, pois unha vez superado eso, debo dicir que non teño nin idea de como se xoga, así que as imaxes xa darán prova disso. Pois como ver, ninguén ten idea de como se xoga, pero estamos todos aquí apoiando este outro deporte. Hai que golpear eso. Por nada, dentro de nada comenzamos, xa veredes como prosigue este xogo, esta interesante